Bueno, rapazada, pois estamos aquí no Ourensán. Ourensán! Ti de onde ves sendo? Eu son de Moaña. De Moaña. Boa terra por ali. Pero, a ver, como me dixaches? Porque me gustou este detalle para que vexades. Sí. Como me dixates que te chamabas? Xés. Xés. Sí, un nome galego. Que ven originario en castelán sería? Ginés, pero bueno, ven Ginés, por unha... o sea, como Xenxu, de San Xenxu. Eso é, o sea, algo así, algo podedes decir, en vez de San Genjo, San Xés. Efectivamente. E ao mellor incluso os de San Xenxo non dirían nada, Aí o deixo porque, Totalmente. Porque, hombre, Shakira, ¿no? Sí, que bueno, sei que é moi usado este chiste, pero bueno, Xés, moi ben, eu pensei que viña Gústache? de José, por exemplo, María José Silvares Xés, eu de pequeno era Seiño, pero teu é Xés de Corre, Ginés. no, se a xente ao final pensa que o nome procede de 50.000 sitios diferentes, claro. De reduccións ou así. Exactamente. Ala vai. Bueno, pues nada. Gajes del oficio. Reducción cubata. Bueno, pois a ver, é a primeira vez que ves? Sí, é a primeira vez que vimos aquí. A verdad que está moi guai, un ambiente espectacular. A min quédame pena o Morrasáun, Pois sí, perdeuse xa hai Desde anos. aquí queremos que vuelva el Morrasáun porque era moita festa de Nuestro Señor. Sí. De feito, fíjate que me queda pena que eu fun na pandemia e foi creo que a última vez. O sea Sí, que foi a unha primeira pena. vez que eu fun foi a última. Sí que é certo que era nun espacio que era un pouco complicado de chegar e os Maravilla, que van maravilla. vestidos de verde non o puxeron fácil tampouco. Maravilla. Con controles varios, entonces bueno. De feito, fíjate, Terminou de morrer. estaba a fin de semana pasada en Ribadelouro nun tema cabalar Sí. e van a ter que salir de aí porque dis que está un garito que teñen que é pa a Barra, está moi cerca da autopista. Ostras. Aí xa é que cando se poñen a enfiar. Xa, total, non tes por onde sair. Continuamos. É a primeira vez que ves, que tal? Non che podo falar, non che podo preguntar das ubicacións anteriores porque este ano se estrena a ubicación. Eso é. Como lo ves? Moi ben, como che digo, parece que a nivel de producción está guai montado, todo moi ordenado, un público, pois se ve que é un público moi guai, todo o mundo tranquilo, pasando o tempo, un espacio para... Non pesou o calor. Correcto, pero entonces de momento deixámolo aí, un espacio para nenos que para min é importante, que mañá veño co meu, é importante poder compartir o evento, É moi tamén familiar coas este criaturas, evento. eso é. Hai que irlle metendo o bicho. É así. De feito, estamos falando con un profesional un pouco tamén desto, non? Porque te dedicas tamén profesionalmente á creación de eventos, promoción de eventos. Eso é. Entonces, todo ok, logo. No, desde logo que sí. Con ganas de seguir escoitando artistas e grupos que hai auténticas bandazas. Quen che gusta máis do cartel? Sea de hoxe ou de mañá? De hoxe, Iván Ferreiro, e de mañán, La Moda. La Moda. Sí. E falando de grupos, que te despensado aí? Vamos metendo cuña, que total depois xa cho cobrarán en cubatas. Precisamente imos facer un bolo con Iván Ferreiro en Lugo no mes de novembro. Lugo, novembro, Iván Ferreiro. Apuntada a data. E tamén co seu rapaz que e tamén... antes deso? Antes disto temos varios eventos en San Senso, precisamente imos facer algunhas producións ali no espacio de Costa Feira. No Costa Feira, pero sin ser do Costa Feira. Efectivamente, temos unha boa relación con eles, tamén é un recinto espectacular, que creo que fan as cousas moi ben, e ali imos facer un par de bueno, produccións. Pues apuntada a Turbegal para a festa. Anotado está, e sobre todo invitado e preparado, que creo que estés a pasalo ben. Ti solta o carto, que de invitación non se vive. Ti gasta o carto aí que... Bueno, traio o chimejón novo. No, eso non o cambio, por Dios. Xa mo queren comprar, pero non. Vai ser revalorizado. Menos de 1 millón de euros, nada, Cada festi que pasa revaloriza. Claro. Mira, cumple este ano, pronto. Non sei a fecha exacta, teño que buscalo, pero pronto, non sei se é xuño ou xullo. Cumple 10 anos comigo as festas, Xa leva festas. Carallo, chegalle ben. Xa leva festas vindo comigo. Bueno, pues nada, nos despedimos, vamos ver o que están tocando, comer algo, que hai moi boa, che recomendo algunha food truck aí, vai vigilando. Non damos nombres que non están patrocinadas, non? Non damos nombres que non están patrocinadas. Eu podo dalos que así, ao mellor inda como algo.
Eu coñezo a de Coren que se come moi guai, moi bons Eu bocatas. coñezo personalmente e me levo moi ben con Artesa, con a Sí, Vaneta tamén Artesa, e sí. non vin os outros, pero precisamente a Artesa están en Cangas. Correcto, xa temos levado algunha... E teñen un material, unha carne, todo de autor, o sea, de proximidade. Moi ben, as rapazas fan estupendo. Bueno, pois desde aquí non nos despedimos porque vamos a continuar, pero vos deixamos máis cousiñas por aí. Ala, hasta logo, Hasta loguiño, saúdo.